mi colección de medallas y de arañazos. Ya está aquí quien lo vio bailar como lago en un ventilador. ¿Quién iba a decir que sin carbón no hay reyes magos? Aunque quedan vicios por perfeccionar en los días raros, los destaparemos en la intimidad con la punta del zapato. Ya está aquí quien lo vio bailar como lazo en un ventilador. ¿Quién iba a decir que sin borrón no hay trato? El futuro se vistió con el traje nuevo del emperador. ¿Quién iba a decir que sin carbón no hay reyes magos? Nos quedan muchos más regalos por abrir, monedas que al girar descubran un perfil que empieza en celofán y acaba en eco. Gracias, gracias, muy amables. Boas noites e benvidos a todos e a todas a esta nova edición da Gala das Centolas de Ouro. Para min, esta é unha desas citas máis bonitas e máis fermosas que temos cada ano nesta vila mariñeira que é o Grove. Perdoade. E eu digo que a máis bonita e a máis fermosa porque aquí nas Centolas de Ouro premiase a todas esas persoas que están vinculadas co noso pobo e que poñen no mapa moito máis alá da nosa península. Quero dicir, para que nos fajamos unha idea así geográfica, máis palá da Lanzada, porque recordade sempre que a Lanzada é do Grove, vale? Entonces, máis palá da Lanzada. Este ano é un ano diferente. Non vou dicir especial porque todos os anos son especiais para aqueles que se lles concede unha centola de ouro, porque é a máxima insignia que temos aquí no noso pobo para recoñecerlle o traballo aos mecos,
os mecos que non son mecos, a toda esa xente que fai que o Grove sone máis alado ao. Este ano, ademais, é diferente porque, aparte de premiar a 2 mecos daqui, vamos premiar a 2 mecos adoptivos. Vamos a premiar a 2 persoas que son referentes en cada un dos seus ámbitos e que, por algunha razón ou pola outra, teñen unido o seu nome e a súa vida ao noso pobo. Sonsoles, Manu, en Jallejo malo será, no? Dixo eu. Continuamos. Antes, vou facer un pequeno inciso. Vale? Quero falar de 2 cousas. Por un lado, da Festa do Marisco e por outro, das Centolas de Ouro. Vale? Vamos a arrancar por ese evento multitudinario no que se enmarca esta gala, que é a Festa do Marisco do Grove. Porque se botamos a vista atrás, hai 60 anos que esta vila mariñeira poñía en valor o seu produto estrela a través dunha das festas gastronómicas máis importantes, e neste caso vou a ser tajante, de todo o planeta. E agora, tras máis de 6 décadas, a Festa do Marisco de Grove sigue sendo unha das mellores embaixadoras que temos neste municipio. Os números falan por si solos. Depende a quen lle preguntedes, van cambiar as cifras. Sempre para arriba, cuidado. Pero fijádevos, máis de 120.000 visitantes acuden aquí ao Grove cada mes de outubro dende 1963. Meu pai, que de Cangas, ainda non estaba nin no Grove. Leo, unha xuntanza arrancou como unha xuntanza de amigos que quería dar a coñecer o seu pobo meco a través do noso marisco. E a día de hoxe é unha das citas máis importantes que temos nesta vila. Entonces, por ese lado, quería poñer en valor a Festa de Marisco. E por outro, quería falar das Centolas de Ouro, que eu penso que tamén o ano pasado, nesta mesma gala, neste mesmo escenario, con caras, bueno, moitos repiten, decía o mismo, que ben traído está o de Centola de Ouro. Porque aquí no Grove a centola é, pois, como decimos, o máximo, no? É un dos nosos produtos estrela. Para min, dos mellores que temos aquí no Grove. De feito, se vos fijades e baixades a Plaza do Corjo, temos a lonja e temos a estatua dos mariscadores, ese emblema, ese baluarte do Grove que fala do traballo dos mariscadores, mariscadoras, bateeiros, mariñeiros, mariñeiras, un auténtico símbolo para este pobo. E debaixo que hai? Unha centola, así, grande, bonita, hermosa, dan ganas de comela. Vas polo paseo de Confín, tamén mirando a Illa da Toxa, no de la Toja, e tamén chegas a un punto que ves o Grove. Letras rojas, bonitas, grandes, que hai ao lado, un centolo. Eu teño un amigo de Cambados que sempre me di que, claro, isto que falo, a estatua do mariscador e o do Grove, mírase desde Cambados. E este amigo de Cambados sempre me di, sabes que ten de bonito Cambados? E eu, que? Dime, Xoán, que desde Cambados ves e o Grove. Xoán, te la debía. Está por aquí traballando con nos hoxe. En fin, que non hai mellor maneira que de celebrar e que de homenaxear a xente que entregándolles unha centola de ouro. E, se me deixades, xa arrancamos esta gala, vou vos dar un dato curioso. Vale? A min o marisco que máis me gusta é o centolo. E diredes, Víctor, que carajo nos importa a nós? Pois tedes razón, non era ese o dato. O dato é que, ano tras ano, celebramos a festa do marisco do Grove e sabedes cal é o marisco que non vades comer na festa do marisco do Grove? O centolo, correcto. Vexo que estamos todos... Eu vou vos contar a miña teoría. É miña, Nós somos uns jalopíns e dixemos, na festa do marisco, como vamos a poñer o centolo? En noviembre temos a festa da centola. Jardas todas, tucho, e así en noviembre quedan todas pa nós. Pero non, é mentira. A centola está en veda, entonces non a podemos comer nadie. Pero a nós, como nos gusta tanto o centolo, dixemos, ei, meu, facemos unha gala e facemos as centolas de ouro. Así que esa é a historia desta gala que vamos a arrancar agora. Así que, benvidos a todos a esta gala das centolas de ouro 2024.
facélas. Jacobo Aguín é unha persona, bueno, da miña edad, está reconocido como unha boa persona do Grove. Jacobo Aguín empezou coa SEA, como se sabe, todo Grove, pero despois meteuse nas máquinas do Mexillón, que triunfou nelas, e ainda sigue estando nelas. Por Jacobo Aguín, por suerte, por sector mexillonero, é unha persona que traballou moitísimas horas. Hoxe en día, pois, o sector prácticamente debeña el o ir adiante tan grande, porque se adelantou no sector foi o Nova Más. Jacobo, primeiro, cando facemos Foro Acui, que é un congreso que se celebra no Grove desde fai 26 anos, traemos a moitos ponentes estranxeiros. E, curiosamente, moitos deles preguntan onde queda el taller de Aguín. E son xente, pois, noruega, xente italiana, e entonces eso empezamos a ver que había algo importante. Entonces Jacobo Aguín cambiou radicalmente o sector. Empezou no Grove, como xa se dixo, empezou con maquinarias adaptadas á batea, pero eu creo que Jacobo ten un punto de inflexión moi importante e moi bonito, que son as maquinarias adaptadas aos long lines. Hai que pensar que Jacobo, ciudadano do Grove, meco, de raza, ten maquinarias en Marrocos, ten maquinarias en Brasil, en Chile, maquinarias en Estados Unidos, en Canadá, maquinarias en Corea do Sur, e en Europa está en toda Europa onde hai un mexillón. Jacobo vai asociado ao mexillón. Jacobo busca o mexillón e o que fai é resolver o que non lle chamamos problemas. El busca solucións. E ese é Jacobo. O inicio de Jacobo foi eso, que a industria necesitaba unha máquina, porque xa dixo, estábamos coa parrilla de man, entonces a industria necesitaba unha máquina. Jacobo, o sea, sacou a idea de facer unha, pero empezou era un simple caixón, pero con un motor, fixo, o sea, a principio as cousas parecen tontas, pero a principios hai que facelas para empezar. Para empezar, a industria necesitaba máquinas para facer mexillón, para facer cordas de mexillón, porque as facíamos á man, facíamos 10, e víamos todo contentos, 2 personas, 20 cordas para terra, todo máis 30. E víamos contentos, pero desde a mañán hasta a noite. Ibas a mañán, mas a tarde a bater, porque agora é unha señoritada. Agora vais ás 8 da mañán, pero antes de que estea a comida feita, estar na casa. Eu nunca imaginei que se chegara a onde están hoxe Aguín coas máquinas. Non me imaginaba porque, claro, como nós, como bateeiros, e ele como mecánico que sabía o que facía, pero nunca se pensaría de chegar, xa non dixo a toda Galicia, porque eu dixo máis, o homenaje este é do local, pero eu creo que o sector mexillonero que tiña que facer un homenaje a Aguín, porque de aí saleu todo nas bateas, o doblar nun día sen cordas, todo foi a base de traballo, e, bueno, nadie pensaba de que chegara a esta altura, pero, bueno, gracias a Dios, pois, co traballo dele, pois, el botaba horas na oficina facendo planos, isto non vale, e, bueno, hasta que chegou a hora, e todo ben. Jacobo merece a Centola de Ouro porque pertenece ao clans de persoas boas do Grove. Eu creo que Jacobo que merece a Centola de Ouro porque xa dixo, foi pionero no asunto das máquinas de mexillón, foi o primeiro, no que eu sei,
claro que merece o Centola de Ouro, sí, por que non? Nós creemos que este premio é moi merecido porque recoñece a labor de toda unha vida de esforzo e de traballo. Como nos di sempre, o éxito non ven dado se non hai esforzo, traballo e perseverancia. Noraboa, papá, merécelo. Canta razón esas palabras. Así que, pola súa trayectoria persoal, pola súa labor industrial, pola súa repercusión no sector do mar, por ser un dos mecos referentes na dinamización e evolución do sector mexilloeiro non só no Grove, senón nun cento de países, recoñéceselle coa Centola de Ouro 2024 a toda unha vida vinculada a traballar poñendo o Grove no mapa internacional do sector marítimo a Jacobo Aguín. Recollo o premio o fillo Alberto. Alberto, fuerte aplauso, máis que merecido, unha vida de traballo. Entregan ao diploma Maite Galiñanes do Bloque Nacionalista Galego e entrega a Centola de Ouro Esperanza San Martín, vicepresidenta de Engroves. Alberto, antes de que digas unhas palabras, vamos mirar, hoxe, Jacobo, ven por aquí, solo tens que dicir moitas gracias, pero ven hacia o tril. Hoxe Jacobo non pode estar, querría estar aquí, entonces gravamos con él unhas palabras de agradecimento que van poñen ahora os meus compañeiros. Por favor. Bueno, pois agradecer, en primeiro lugar, ao Axuntamento, neste caso, a corporación, que se acordaron de nós, boa pluralizada de nós, porque na que estou representando somos un equipo. Entonces, agradecer tamén moito a todos aqueles mexiloneiros que en principio tuven que precisar deles porque era necesario para facer todas as probas que se tuveron que ir facendo pouco a pouco. Entonces, houve que molestar a moita xente, houve que chegar a moitos puntos onde era moi difícil chegar, o problema da red foi un problema moi gordo, pero bueno, neste caso, xa digo, o agradecemento a todos os mexiloneiros que me botaron unha man e os que non me botaron tamén. A todos teño que agradecer. Para min tamén é unha satisfacción que en calquer lado do mundo do mexillón que se poida ver unha máquina onde está inscrito nunha placa o nombre do Grove. Entonces, estamos falando de moitísimos países e xa digo, é unha satisfacción saber que o nombre do Grove que anda por aí tamén. Para min recibir a Centola de Ouro vexo que é un agradecemento que eu teño porque vexo que se acordaron de min tamén. Entonces, considero que bueno, xa digo, o equipo que formamos, que somos todos, de alguna maneira, merecedores delo. Por lo menos polo traballo que estuvemos realizando durante tanto tempo. Muchas gracias.
casa, tú no eres mi amiga. Que yo sigo jugando, ¿qué más da? Sigo jugando sola, me aburro, el patio está vacío, suenan las sirenas y yo sigo jugando, ¿qué más da? Sigo jugando y siempre me castigas. Y solo quiero que te vayas, solo quiero que se acabe, solo quiero que me dejes sola. Fuera, vete de mi casa, suéltame las manos, no soy más que un niño con los pies descalzos. Que yo sigo jugando, ¿qué más da? Sigo jugando sola. Ya no queda nada, solo tu delirio. Tu ruido insoportable en el salón, no queda nada más que tu fantasma. Y solo quiero que te vayas. Solo quiero que se acabe, solo quiero que me dejes sola. Y fuera, vete de mi casa, suéltame las manos, no soy más que un niño con los pies descalzos. Jugando, ¿qué más da? Sigo jugando sola, que yo sigo jugando, ¿qué más da? Sigo jugando sola, sola. Y siempre, siempre me castigas. Y siempre, siempre me castigas. Gracias. Antes de continuar, evidentemente, hai que presentar a Ivory estes dous artistazos que nos acompañan hoxe aquí neste escenario, que responden a ese nome Ivory, que fai mención ás teclas de marfil que teñen os pianos. E xa que falamos de pianos, gustaríame presentar o que para min é un dos mellores e máis polifacéticos músicos que a día de hoxe podemos atopar en Galicia, que é natural daqui do Grove, que actualmente é o director da Escola de Música do Grove, que para min é unha das figuras claves no rexurdir musical desta vila. E quinda por riba, teño a suerte de poder decir que é un bo amigo. Así que vou pedir un fuerte aplauso para Carlos Oubiña.
E a voz, que voz, compañeiros, que voz. Para min, unha das mellores intérpretes que temos aquí no Grove e que leva, antes de salir ao escenario, debatíamos de si casi ou non casi, pero leva casi, co xoven que é, casi 2 décadas en riba dos escenarios. Así que, denme que estar escoitando por aí, vou pedir un fuerte aplauso para Lorena Castro. Que meteuse tan, o sea, a acústica é tan boa que detrás do escenario non se escoita, entonces están os compañeiros chamando a Lorena para que merezca para que lle des ese merecido aplauso. E antes de que, cando volva, damos outro aplauso. Aquí no Grove gusta nos dar aplausos, somos xente moi cariñosa, que non se diga. A continuación imos ver outro pequeno vídeo, outra pequena peza para coñecer un pouquiño máis o noso siguiente galardoado. Entonces, vexo que Lorena non aparece, entonces vamos ter máis oportunidades porque van a estar con nós toda a gala. Vamos a dar paso a este vídeo. Aí ya temos, por favor, Lorena, fuerte aplauso para Lorena Castro. Ahora sí, ahora vamos a continuar con esta fantástica gala, levamos un de 4, vamos alá, así que vamos coñecer nestas pinceladas, vai vos gustar o vídeo, vamos coñecer o noso siguiente galardonado. Dentro vídeo, compañeiros. Manu Vaqueiro é un veciño do Grove, que aparte teño o privilexio de coñecer de fai tempo e compartir moitas conversas con el e de estar por lugares donde te das conta que é unha persoa que ten o Grove metido dentro e, bueno, ten unha casa aquí nas Pipas e xusto, ademais, vive desestacionaliza, porque Manu ven, non só ven en temporada de verán, sino tamén ven fora de tempada. É unha persona que donde vai está falando do maravilloso que é este pueblo, e isto por dou fe eu, porque estuve con el moitas veces e vexo como me presenta a min como veciño e sobre todo, bueno, como fala do paraíso no que el ten unha casa, non? Pois creo que aparte de cariñoso, simpático e talentoso, é un gran embaixador, un privilexio e unha honra para o Grove que ten unha persona como Manu, como xa teña un vínculo máis potente, porque o vai a defender a muerte, estou convencido. Hola, Manu. Enhorabuena por tu centollo de oro. Muchísimas felicidades. Tenemos muchas ganas de verte. Adiós. Adiós. Aquí tu prima desde África para mandarte muchos besos. Enhorabuena por este premiazo que supongo que te hará súper feliz y súper contento. Muy orgullosa de ti, de que la tierra que te gusta tanto y que nos ha dado tantos buenos momentos a la familia te reconozca de esta manera. Así que pasarlo muy bien en el Grove, disfrutar mucho, comer mucho marisco y por muchos años más. Sí, anécdotas... Teño a máis a que me fixo conocelo e a que me acercou a él pois conocendo unha persona que nos presentaran unha vez e coincidimos en unha feira de gastronomía en Madrid donde Culler ainda, non sei se levaba 3 meses de abertos, non éramos ninguén, estábamos en pañales e eu recordo pois estar con él nesa feira, porque coincidimos con un compañeiro e, bueno, pois el fixo, así medio de broma, pois fixo de representante meu por toda a feira. Entón, íbamos, e claro, el como é coñecido polo seu traballo, pois a xente o paraba e el, en vez de, bueno, de falar con esas xentes del, el falou de mí. Entonces,
me presentaba como un dos grandes cociñeiros de Galicia e de España, con 3 meses. E, bueno, tamén, despois dun par de viños, tamén asumín o rol e anduvemos pola feira, por eso digo que foi o meu primer representante. Ahora que o vexo con distancia saleulle ben e creo que foi, bueno, pois, un impulso chuño, donde eu dixen non lle podo fallar a este primer representante. Manu, ¡Felicidades! felicidades por la centola de Ouro. Merecidísimo. Hombre, te tanto. queremos, vamos. Venga, enhorabuena. Hermanito, enhorabuena por ese premio. Yo no sé si esta gente de Ogrove sabe lo que han hecho, porque claro, te vas a beber todo el albariño de la ría, te vas a tomar todas las centollas y todas las cigalas, así que no sé si hacen bien en premiarte, pero bueno, que me alegro mucho por ti, que qué pena no estar, pero bueno, que te lo mereces, porque si hay alguien que ama Galicia y que ama esa bonita tierra, eres tú. Así que nada, lo celebramos pronto. Te quiero. Bueno, pero mira quen vai levar a centola de Ouro este ano, meu amigo Vaqueiro, caramba. E no Grove moito non fixexe para gañala, pero bueno, se xa deron será ben merecida. Enhorabuena por ese premio tan merecido, sobre todo porque siempre nos has llevado a esa tierra que tanto nos gusta que nos lleves, esa tierra que siempre sientes tuya y donde comemos tan bien, así que enhorabuena de nuevo y espero que disfrutes mucho este premio. Un abrazo, amigo. Espero que dentro de poquito podamos estar juntos, pues tomándonos unos vinitos por la calle Platerías o dándonos un paseazo de esos estupendos por las maravillosas playas del Grove o, como no, tomándonos una centolla de la ría de esas majestuosas. Bueno, enhorabuena, Manu, me alegra mucho. Un besazo. ¡Mua! E para despedirnos, como sempre, quérote, veciño. Quen hubiera tido ese representante, cuidado. Pola súa trayectoria, polo seu carisma, por ser un dos embaixadores máis recoñecidos do Grove e por poñer o noso pobo sempre, sempre no mapa do mundo, concédeselle a centola de Ouro pola súa labor como profesional e como embaixador meco a Manu Vaqueiro. Entrega o diploma a Alejandra Lamas, concelleira do Partido Popular, e a centola de Ouro Noemí Outeda, concelleira do PSOE. Enhorabuena. Vamos a sacar unha fotiño por aquí para inmortalizar este bonito momento. Ai, venche poñer pin, mira que ven. Ai, dixo, hai que lucirlo esta noite. Qué bonito, ese pin hasta el infinito y más allá. Non pincha. Bueno, al pinchar. Está temblando de los nervios. Hombre, non todos los días ten a Manu Vaqueiro diante, ¿no? Dijo eu. Vale, sacamos a foto aquí cos compañeiros de... Aí está. Unha fotiño aquí pos compañeiros de prensa. Unha foto, poñedevos con el, muller. Aí, fuerte aplauso para os tres. Eses nervios. Manu, ahora sí, este micro. Bueno, muchas gracias y hasta siempre. No, es coña. Me voy a alargar un poquito solo, no voy a ser tan... No me voy a alargar tanto como Javi Olleros en su día. Creo que cala boca, ¿no? Creo que eso fue terrible. Bueno, autoridades, alcalde, amigos, familia, es un honor para mí. Tengo que deciros que con el vídeo me he emocionado un poco entre ver a mi hermano, a mis primos, a amigos tan importantes para mí como Javi y como José Portas. Me he emocionado un poquito, no quería emocionarme, ya lloré mucho en Masterchef hablando de las bondades de esta tierra y espero que no me ocurra más. Para mí Ogrove es mi infancia,
junto con otros pueblos como Malpica de Bergantiños y Raxó. Son recuerdos en Pedras Negras, con mi madre, con mi hermana Paloma, con mi hermano Alfonso, subiéndonos por los pinos, bañándonos en la playa, jugando por las rocas. Cuando en aquella época llegaba el momento de ir a comer a casa, para mí era una obligación, porque yo lo que quería era estar jugando todo el día. Es lo que me hacía feliz, intentando sacar unas sardas, unos musos, una robaliza cuando había suerte. Nunca la había. Y tengo que decir que luego pasó el tiempo y aquí seguimos, gracias a mi madre y a sus hermanas, Neni, Momi, Sese, que no está, Adolfo, Lidio, decidieron que Ogrove fuese nuestra segunda casa. Y me siento muy agradecido por ello, porque pasar aquí tempadas, como dice Javier, y fuera de temporada estar aquí es una bendición. Tenéis un paraíso aquí. Y lo bueno de hacerte mayor, si es que tiene alguna ventaja, es que empiezas a valorar la comida. Y como uno es actor, pero no es gilipollas, empezar a valorar la comida es empezar a valorar cada vez más Ogrove, porque lo que tenéis aquí es una pasada. Lo que tenemos aquí es una gozada. Centolas, nécoras, navajas, mejillón, porco celta, rubia gallega, que ahí tenemos al amo de la rubia gallega, de la cachena y de muchas carnes más, que es mi amigo José Portas. Esto para mí es una gozada. Tenéis 1000 sitios, 1000 templos. Me había hecho una lista de los que quería nombrar, pero no lo voy a hacer porque sé que me dejaría unos cuantos fuera. Pero sí, me vais a permitir nombrar un sitio que es de mis vecinos, de mis amigos, de mis cómplices, que son Amaranta y Javi Olleros. La verdad es que, como él ha contado en esa anécdota, nos conocimos en Madrid en una feria gastronómica, Madrid Fusión, es Achobeu, porque lo que se hace 20 años, ¿no? Y desde entonces entablamos una gran amistad. Yo le vendía como el nuevo príncipe o rey de la cocina galega y creo que no iba tan mal encaminado, porque el tiempo me ha acabado dando la razón, creo. Bueno, el tema es que más allá de la gastronomía yo quería hacer una reflexión sobre Ogrove, sobre el talento que hay en este pueblo, sobre la comunidad que aquí creáis. Yo creo que es una península para lo bueno y para lo malo, pero sobre todo para lo bueno, se entra. Y hay mucho talento. No solo Carlos Besada, no solo las Ogrove Makers. Creo que hay gente que tiene que estar aquí, que tiene que estar apoyada y que Ogrove esté despierto después de la Feira do Marisco también. No me quiero enrollar mucho. Yo llevo con orgullo el nombre de Ogrove por el mundo, como también lo llevo de Malpica y de Raxó. Pero de verdad que este año he tenido la suerte de llevarme muchos premios por trabajos profesionales y este premio para mí me emociona más que ninguno. Me quiero acordar de mi familia, sobre todo de mi madre, mamá, te quiero mucho, de mis amigos, gracias por venir. Yayo da Porta, no sé si ha llegado, pero claro, como es de Cambados, esta gente nunca sabes. Por lo menos desde allí tienen la suerte de vernos. Segaches, mira, aquí está Yayo da Porta. Este señor cocina como nadie en Cambados y se lo pasa como nadie en Ogrove. Es un tío listo. Viquiños a los dos. Que no me enrollo más, que moitas grazas, de verdad, que es un placer y que vémonos o ano que ven. Un viquiño.
Podría fechar aquí a gala e dicir, es espectacular. En serio, chegamos a mitad desta gala, desta bonita e emotiva gala, por outra parte, e o que acabamos de presenciar, o sea, nós xa escoitamos en varias ocasións, como diría un famoso torero dos 90, es impresionante. Esta artista, para min e para moitos, é unha das mellores soprano que temos a día de hoxe no panorama galego. A min gústame falar do Grove. E de onde é Rita Dorado? Do Grove. A ver, por favor. É unha artistaza increíble. Eu cada vez que escoito, quédome sin palabras. E recórreme así polos piñas un... Joder, que me encanta esta rapaza. Así que, como estou sin palabras, compañeiros, vamos a coñecer o noso siguiente premiado. Bueno, pois a cofradía do Centolo Larpeiro se formou como un grupo de amigos, pero agora colleu xa unhas dimensións xa moi grandes, en donde cada ano, cada vez nos xuntamos máis. Nace fai 32 anos, cunha xuntanza de 17 amigos, que nos xuntamos en aquel momento para comer centolo, e levamos facendo eso durante 32 anos. Fai 14 anos, cando cumplimos 18 anos, de xuntarnos, e constitueuse a cofradía do Centolo Larpeiro, e desde entonces, pois, ten unha dimensión non só xa de amigos, empezamos 17, aquí xuntábamos 60 ou así, e despois, co nacimento da cofradía, pois, foi aumentando, e agora, pois, xuntámonos algo máis de 600 amigos aquí no Grove para celebrar a amistad e bueno, compartir a mesa de conversación. Preparando o programa desta noite en Torre España, chegame a boa nova de que o Concello do Grove concedeu a Centola de Ouro a confraría do Centolo Larpeiro, da que, por certo, son membro, polo tanto, un anaco de tenaza ou de pata, polo menos, me corresponde. Lamentablemente, por traballo, non poderei estar aí, pero imagino que os membros da confraría darán conta como procede dese homenaxe. Hola amigos, como veis, soy Vicente del Bosque y quería a través de este pequeño vídeo felicitar a toda la cofradía de Centollo del Larpeiro de Ogrove, en donde fui reconocido como embajador de la cofradía. Pues quería felicitaros por esa mención especial que el Ayuntamiento de Ogrove va a haceros este año a vosotros. A verdade é que nunca pensamos que chegara a tanto. Empezaron eses poucos amigos e de repente que pasen 30 e pico de anos e que sea tanta xente é unha barbaridade. Non... Faise porque claro, ti miras ano a ano.
Non pensas, dentro isto vai durar toda a vida. Non pensas mentras nos xuntamos todos. Pero chegar a 32 anos ou 33 anos é moito. E a cantidad de xente é increíble. Hola, ¿qué tal amigos? Soy Fernando Romay, aquí me tenéis celebrando que le han dado a la cofradía do Centolo Larpeiro a Centola de Ouro. Pues nada, hay que celebrarlo mucho y muy bien, porque es un premio merecido, pero a la vez increíble por toda la labor que estáis haciendo. Así que va por vosotros. Querido Víctor Otero, como centoleiro honorífico y embajador para el mundo mundial del Centolo, es una enorme satisfacción poderte felicitar por haber conseguido este año que os nombren Centolos de Ouro. O objetivo fundamental e principal da nosa cofradía é promover e promocionar o Centolo de Galicia e o Centolo do Grove, fundamentalmente. E tamén o objetivo que nos marcamos desde o principio foi dar a conocer o noso pueblo, dar a conocer o produto, evidentemente, a nosa historia, as nosas tradicións, e cando invitamos a xente a vir, que creo que é o carácter que facemos, supoño que o farán todas as cofradías, pero nós tomámoslo moito en serio, é que convocamos a xente a vir, queremos que estén no Grove como se estuveran na súa propia casa, que estén a gusto, que disfruten do noso pueblo, que disfruten da compañía das outras persoas que nos xuntamos aquí, e que cando termine o fin de semana, que queiran volver para o ano que ven. Buenos días, como presidente de la Real Liga Naval Española y en representación de la misma, quiero unirme a la cofradía de Centollo de Grove en esta celebración de la entrega de los premios de la Centolla de Oro correspondientes al ejercicio 2024. Adoramos a Galicia, adoramos a Grove y adoramos a esos centoleiros maravillosos. Mil gracias. Eu penso, e non son eu sola, que merecen o Centolo porque son embaixadores do pueblo do Grove e do Centolo Larpeiro. Bueno, eu creo personalmente que esta distinción que se nos dá por a divulgación que facemos do Grove é do Centolo da Ría. Eu creo que nos entrega este recoñecemento probablemente, pois, ao mellor, pola cantidad de personas que movemos, que somos, por número de asistentes, probablemente a primeira cofradía gastronómica de España e de Portugal. Supoño tamén que polo impacto que ten dentro do municipio, pois, en as fechas que son, que é unha temporada baixa e nós aportamos 600 e pico de personas, 700 personas que veñen ao noso pueblo en esas fechas. Eu estou a ver se o ano que ven me invitan, agora en noviembre, que é a festa da Centola. Pola súa trayectoria de máis de 30 anos dinamizando a Vila Meca, por ser o altavoz do Grove e do noso Centolo alá onde van os máis de 600 cofrades que a compoñen, por ser un dos colectivos que máis puxo en valor a nosa gastronomía meca. Recoñéceselle coa Centola de Ouro toda esta labor a Cofradía do Centolo Larpeiro. Recolle Víctor Otero. Tocayo. Entrega diploma Susana Millán, concelleira de Esquerda Unida. Entrega a Centola de Ouro Pepe Besada, presidente de Engrobes. Compañeros, vedes, o Centolo está presente na vida dos mecos, fajamos o que fajamos, non hai maneira. Noraboa. Pa foto damos un pasiño hacia adelante, seguro que lo agradecen os compañeiros de prensa.
Ahí estamos y... Víctor, ahora sí, tócache. A ver, pódelo sacar por aquí, non hai problema. Non cho vamos levar, este centolo de ouro ben ganado pola cofradía do centolo larpeiro do Grove. Entonces, compañeiro, nada, vos, o auditorio, a cofradía. Ahora hai que falar. Ahora é o que toca. Bueno, vamos a ver. Señor alcalde, autoridades da Corporación Municipal, membros do Consello Local de Turismo, compañeiros premiados neste acto, señoras e señores, boas tardes. A verdade é que os verdadeiros protagonistas da nosa cofradía son o centolo e a centola do Grove. Pero como estamos en veda non puderon vir e pedironme que os disculpe ante ustedes e que veña eu no seu lugar. Farei o que poida. A nosa historia, como xa se comentou, comezou hai 32 anos, cando 17 amigos se xuntaron para celebrar a amizade, degustar uns bons centolos e compartir a mesa e a conversación. Na actualidade, xuntámonos cerca de 700 personas en 2 fins de semana. Nos últimos anos, concedemoslle o título de centoleiro ou centoleira a máis de 2.500 personas de España, Portugal e Francia. Quizás algunha das persoas que hoxe estamos aquí nos viron desfilar xunto con outras confradías gastronómicas polas nosas rúas, cada unha destas confradías vestida coa súa vestimenta particular. Os nosos cofrades levan unha capa que quere representar o azul do noso mar por fora e o cor do centolo por dentro. A boina que nos cobre é un recordo de todos os que nos precederon, pais e avós mariñeiros, cos que queremos reivindicar esta prenda como nosa e evitar que desapareza, honrando así a súa memoria. A Cofradía do Centolo Larpeiro do Grove tamén ten unha dimensión solidaria a través da Fundación de Amigos de Galicia, da que somos socios como patronos, e con cuxa entidade colaboran tamén de xeito individual moitos dos nosos cofrades. Esta fundación presta especial atención aos nenos, persoas maiores que viven soas, mulleres en situación de vulnerabilidade e familias necesitadas. Os nosos cofrades participaron en máis de 300 eventos gastronómicos, turísticos e sociais en España, Portugal, Francia e Grecia, representando o Centolo Larpeiro do Grove e o noso pobo como embaixadores. Queremos agradecer especialmente ás persoas que nos propuxeron para este recoñecemento e aos membros do Consello Local de Turismo que nos lo concederon xenerosamente por unanimidade. Por último, quero felicitar a Sonsoles Sónega, Jacobo Aguín, e mandarlle un abrazo a través da familia, e a Manu Vaqueiro, vas a perdonar, Manu, esta confianza, que, como a Cofradía do Centolo Larpeiro, se senten moi honrados de recibir a centola de ouro que luciremos sempre con moito orgullo. En nome de toda a xente que se sinte centoleiro e centoleira, a todas as persoas, moitas gracias. Ella se desliza y me atropella
Y aunque a veces no me importe, sé que el día que la pierda volveré a sufrir por ella, que aparece y que se esconde, que se marcha y que se queda, que es pregunta y es respuesta, es mi oscuridad, mi estrella. Ella me peina el alma y me la enreda, va conmigo pero no sé dónde va. Mi rival, mi compañera, que está tan dentro de mi vida y a la vez está tan fuera. Sé que volveré a perderme y la encontraré de nuevo, pero con otro rostro y otro nombre diferente y otro cuerpo, pero sigue siendo ella que otra vez me lleva. Nunca me responde si al girar la rueda ella se hace fría y se hace eterna. Un suspiro en la tormenta, la que tantas veces le cambió la voz. Gente que va y que viene, siempre es ella que me miente y me lo niega, que me olvida y me recuerda. Pero si mi boca se equivoca, pero si mi boca se equivoca y al llamarla nombro otra, a veces siente compasión por este loco, ciego y loco corazón. Sea lo que quiera Dios que sea, mi delito es la torpeza de ignorar que hay quien no tiene corazón y va quemándome y me quema. Y si fuera ella, ella me peina el alma y me la enreda, va conmigo, digo yo, mi rival, mi compañera, esa es ella. Pero me cuesta cuando otro adiós se ve tan cerca y la perderé de nuevo y otra vez preguntaré mientras se va y no habrá respuesta. Y si esa que se aleja, la que estoy perdiendo, y si esa era, y si fuera ella, sea lo que quiera Dios que sea, mi delito es la torpeza de ignorar que hay quien no tiene corazón y va quemándome y me quema. Que siente compasión por este loco, ciego y loco corazón. Era quien me dice si era ella, y si la vida es una rueda y va girando y nadie sabe cuándo tiene que saltar y la miró. Y si fuera ella, y si fuera ella, gracias, moitísimas gracias.
Decíamos ao principio que era espectacular, Ibori, e decía Manu, creo que está por aí, que o talento que hai no Grove é increíble. E con estas cousas reafirmámonos día tras día. Continuamos celebrando a Gala das Centolas e xa imos encarar o tramo final, a recta final. E eu penso que, salvo o presentador, que como sempre me equivoco e falo así un pouco que despois dime, usas moi pajeada, non sei que va. O resto penso que está sendo unha gala bonita, unha gala emotiva, unha gala que é a Centola de Ouro. Agora xa só nos queda o último vídeo e en nada estamos todos celebrando e disfrutando a festa do marisco nas carpas de abaixo, comendo ben, escoitando a música que, por certo, o que se lle ocurriu xuntar boa música, porque este ano, levamos varios anos tendo uns concertos espectaculares aquí no Grove, pero a idea de mezclar boa música con boa gastronomía, coidado que ten o ceo ganado, non hai, aí non podemos decir nada. Ahora só nos queda mañán que todos os telediarios do país falen do Grove, pum, trending topic. E, o igual, ese trending topic, o programa máis visto é tamén a nosa seguinte galardonada. Así que vos parece, que dudo que haiga pouca xente aquí que non a conoza, pero vamos a ver un pequeno vídeo para conocer a última galardonada desta noite. Eu penso que o Grove é o segundo punto de cita de Sonsoles en Galicia, porque o primeiro é Mosteiro, non o do Salnés, senón o da provincia de Lugo. Pero o Grove é o lugar onde fai escapadas cando quere escapar e pode, e é o lugar onde os seus fillos pasan as vacacións. É, polo tanto, a súa segunda patria pequena. Galicia é a terra do seu pai. Esa patria, e ter alma galega, é o único que lle podo deixar en herencia, pero esa herencia hai que recoñecer que a honra moito. Aquí descansa, aquí vive o mar e vive a terra, aquí busca a gastronomía e aquí fixo o escenario da última novela que publicou, que foi Premio Planeta. Yo creo que Sonsoles tiene una trayectoria profesional impecable. Es una periodista maravillosa, creo que como mujer es un ejemplo a seguir, es un espejo en el que mirarse, la trayectoria que tiene profesional es impecable. Hola mamá, aquí desde Maine, donde también hay marisco, pero mucho peor que el de Grove. Estoy muy orgulloso de ti por esa centolla de oro y un beso, adiós. Mamá, estoy muy orgullosa de ti por todos los premios que te dan, sobre todo por este de la centolla de oro, porque creo que es el más cercano. Y bueno, enhorabuena, un beso. Querida Sonsoles, me hace muchísima ilusión mandarte este mensaje para felicitarte por ese premio tan merecido que te dan, porque todos los premios que te dan son muy merecidos. ¿Por qué le dan a Sonsoles este premio da Centola de Ouro? Penso que é froito de dúas coincidencias. Por unha parte, que a xente do Grove é moi boa xente e Sonsoles é moi boa profesional. Como a boa xente do Grove aínda non lle pode chamar veciña, o que fan é darlle unha centola de ouro. Me encanta de sus libros que cuando lo lees como gallega siempre te hace te aletean ahí las mariposas, ¿no?, del estómago cuando lees pues esas pinceladas que siempre tiene hacia Galicia y que sin ser gallega lo parece, porque parece que escribe como riña y eso es súper bonito. Ben, queridas Sonsoles, non debe haber moitas familias que teñan dúas centolas de ouro. Por iso, ao poñerme ante unha cámara e dirixirme a ti, quero dicirche que estamos moi orgullosos da túa carreira. E ese orgullo faise meirande cando se ve que eres profeta nesta terra nosa que é a terra do Grove. E faise moito meirande aínda cando penso no grau que ven e eu chegue aí ao Grove outra vez.
e direi vos que son o pai de Sonsoles Onega. Enhorabuena, Sonsoles. Tú me has descubierto Galicia y por ti me he enamorado de Ogrove, de sus cielos, de sus olas, de sus costas, de sus brumas, de sus piedras, de sus lunas y, cómo no, de sus centollas. A sumar y a seguir, querida. ¡Sonsoles! Enhorabuena, oye, enhorabuena por ese premio que te han dado de la Centolla de Oro 2024, porque te la mereces, porque eres una gran admiradora de Ogrove, una gran disfrutadora de nuestros pescados, nuestros mariscos, y hablas siempre muy bien de esta zona y de nosotros todos, y eso es que es, bueno, lo más, de corazón, que te queremos, oye, enhorabuena, enhorabuena. Enhorabuena, Sonsoles. Te vamos a cambiar el premio Planeta por este premio. La Centolla de Oro de Ogrove. Enhorabuena y que lo disfrutes mucho. Sonso, ahora Centolla de Oro, si es que no lo dudaba. Por fuera muy fuerte, pero por dentro tierna y de calidad. Yo no sé si eres una Centolla de Oro, eres una amiga de oro. Te lo mereces todo, mereces cualquier reconocimiento, tanto esfuerzo, tanto trabajo, tanta dedicación y sobre todo tanto cariño que le pones a todo, tanto cariño como el que te tenemos tus amigas. Te queremos mucho, disfruta a tope de tu tarde. Bueno, Sonsoles, enhorabuena por la Centolla de Ouro. Es un honor para este pueblo que una persona como tú, con esa trayectoria tan intachable, impecable y maravillosa, tenga un reconocimiento así. Sigue promocionándonos como nos promocionas. Gracias, disfrútalo. Embaixadores, así da justo, Pola súa trayectoria, por ser unha das mellores comunicadoras deste país, polos seus éxitos literarios, por ser embaixadora da nosa terra e polo seu vínculo co pobo do Grove, concédeselle por unha trayectoria impecable a Centolla de Ouro 2024 a Sonsoles Onega. Entrega o diploma Pablo Leiva, concelleiro do Partido Popular, e a Centolla de Ouro Ángeles Domínguez, teniente alcalde. Unha foto pos compañeiros para inmortalizar este bonito momento que quede para o recordo. E Sonsoles, ahora, este micro y este auditorio es para ti. Una palabriña. Fuerte aplauso para eles. Boas noites. Lo importante en estas cosas es no perder los papeles. Estoy nerviosa, Manu? La verdad es que, Manu Vaqueiro, estos vídeos que hacen tan emocionantes, la verdad, he visto a mi hijo que está estudiando en Estados Unidos, he visto al pequeñito, he visto a mi padre casi. Digo, por Dios, no me hagas eso, que voy a llorar. Me hace más ilusión que el planeta, ¿qué coño? Claro que sí. Bueno. Moitísimas grazas, me siento profundamente honrada por vosotros porque me premiáis además con una terna de gentes del Grove, con Jacobo, con la cofradía, con el gran Manu Vaqueiro. Os tengo que decir una cosa, yo soy de Madrid, pero no fue de Chincho. Bueno, me concedéis esta Centolla de Ouro por los lazos que me unen al Grove, que mi padre los ha definido probablemente mejor que yo, y a la magia de la isla de La Toja, donde llevamos tantos años como tengo, es decir, más de 40, viniendo, y yo ahora intento que efectivamente mis hijos
intento contagiarles de la pasión que a mí me contagió mi padre, ¿no? Pero esta noche os voy a hacer una confesión íntima. Aprovechándome del genio del gran Machado, yo os voy a decir que mi verdadera infancia son recuerdos de una centolla. O quizá debería decir recuerdos del deseo de una centolla. Porque siendo de Mosteiro, de familia humilde del interior de Lugo, que hubiera una centolla en la mesa era fiesta, siempre era fiesta. La llegada de la centolla ocasionalmente en Nochebuena se festejaba más que a los Reyes Magos. Yo recuerdo las exclamaciones de mis abuelas, la gallega y la de Madrid, que decía, ¡ha llegado la centolla! Y entonces había ahí una caja preparada a la que no nos dejaban ni acercarnos y yo siempre pensé que aquella prohibición debía estar justificada porque contenía la caja un tesoro. Así que creo que aprendí a decir antes que mamá o papá, centola. Así. Bueno, estando en esta tierra vuestra, en este bien querido Ogrove, no puedo ni quiero simplemente hacer una palabra de agradecimiento eterno a las gentes del mar, que sois todos vosotros, a los que lleváis el olor de Galicia en vuestras manos y especialmente a las mujeres que habéis escrito capítulos enteros de la historia de Galicia. Gracias a las que haréis la ría, con el agua hasta la cintura, deslomándonos o deslomándoos para llenar nuestros platos y nuestras vidas. Lo de ser la última es que ya te tienes que ir dando prisa para acabar, así que voy a ir acabando. La centolla, alcalde, debe ser monárquica, porque se hereda, ya lo ha dicho mi padre. Él la recibió en los 80 y ahora yo la recibo con todo el orgullo. Os voy a hacer otra confesión. Hasta hace poco yo he pensado que los hijos no venían de la cigüeña, venían de la centolla. Y os voy a decir otra cosa, creo que soy hija de una centollada, porque teniendo en cuenta que mi padre fue durante muchos años para Carlos Herrera home que cenaba centolla, pues ustedes ya saben lo que pasa luego. Buenas noches, muchas gracias, que duerman bien. Ay. Mutilado de esperanza y de razón. Tengo un corazón que madruga donde quiera. Y este corazón se desnuda de impaciencia ante tu voz. Pobre corazón que no atrapa su cordura. Quisiera ser un pez para tocar mi nariz en tu pecera y hacer burbujas de amor por donde quiera. Pasar la noche en vela, mojado en ti, para bordar de corales tu cintura y hacer siluetas de amor bajo la luna. Oh, saciaré esta locura mojado en ti.
amargura. Este corazón se desnuda de impaciencia ante tu voz. Pobre corazón que no atrapa su cordura. Quisiera ser un pez para tocar mi nariz en tu pecera y hacer burbujas de amor por donde quiera. Oh, pasar la noche en vela mojado en ti, para bordar de corales tu cintura y hacer siluetas de amor bajo la luna. Saciaré esta locura mojado en ti, una noche para hundirnos hasta el fin, cara a cara, beso a beso y vivir por siempre mojado en ti. Quisiera ser un pez para tocar mi nariz en tu pecera y hacer burbujas de amor por donde quiera. Pasar la noche en vela mojado en ti, para bordar de corales tu cintura y hacer siluetas de amor bajo la luna. Oh, saciaré esta locura mojado en ti. Ahora sí, xa solo nos queda poñer o punto e final a esta gala maravillosa, pero antes vánsenos ir estes pedazos de artistas que temos aquí no escenario, Iborí, así que vou vos pedir un último aplauso para Lorena Castro e Carlos Oubiña. E xa de que temos as mans quentes de aplaudir, vamos a recibir neste escenario cun fuerte aplauso o alcalde do Grove, José Antonio Cacabelos. Por favor, fuerte aplauso. Espero que estedes disfrutando tanto como estamos disfrutando nós aquí, hoxe un día tan especial como é o das Centolas de Ouro. Decío ao principio, esta para min é unha gala moi bonita e moi emotiva polo que estábamos escoitando, porque son historias das persoas. José, o micro é teu. Compañeiros de corporación, representantes do Consello Local de Turismo, galardoados, veciñas e veciños, moi boas tardes a esta gala que estamos celebrando e xa está prácticamente rematada. Celebramos 61 anos, non 60, 61 anos de edición da Festa do Marisco, que este ano, a pesar de que o Kirk tamén nos quiso visitar e quiso disfrutar da Festa do Marisco, sigue sendo unha edición, sigue sendo unha festa que a xente responde de calquer parte, de calquer rincón de España e que cada vez máis cun carácter internacional, porque xentes de Portugal, os nosos veciños e amigos portugueses, pero de Francia, Alemanha, Países Baixos, Bélxica, cada vez máis se achegan exclusivamente ao Grove, a Galicia, no mes de outubro, a celebrar, a disfrutar, a compartir o que é a nosa festa ao marisco. Hai conceptos que de tanto utilizalos moitas veces desnaturalízanse. Un deles eu creo que é isto da desestacionalización do turismo. Pero se hai unha realidade, se hai un exemplo
claro de desestacionalización, eso se chama Festa do Marisco do Grove, porque con querir que no mes de outubro en Galicia, nunha vila como Grove, pasen en torno ás 120.000 persoas, como foi a edición pasada, creo que é un recoñecemento importante para o saber facer desta zona, desta comarca e desta vila. A Festa do Marisco nace fai 61 anos, porque algúns visionarios, algúns innovadores tomaron a decisión de que había que promocionar, promover, publicitar un produto que de aquela non tiña prácticamente nin mercado nin consumo, como era o marisco das nosas rías. E a Festa do Marisco actual, nas últimas edicións, non deixa de ser unha homenaxe. A unha homenaxe das xentes do mar, que aproveito este atril para chamar a atención da necesidade de estudiar e analizar a situación das nosas rías, porque desde logo as nosas mariscadoras e mariñeiros de baixura non están pasando ben e é necesario que todos traballemos para buscar solucións. Pero, como dicía, é unha homenaxe ás nosas mariscadoras, aos nosos mariñeiros, aos nosos bateiros, e a outra clave fundamental da nosa economía local, que é o sector turístico do Grove. E esa confluencia destes dous sectores teñen como resultado este escaparate ao mundo que é a Festa do Marisco. A capacidade que os xentes do mar e as xentes do sector turístico tuveron de evolucionar e facerse cada vez máis profesionais. E a través deso, do talento, da innovación, do coñecemento, da experiencia, alguén un día tuvo a idea e a necesidade de dar solución a un sector bateiro que procurou a modernización total e absoluta do xeito de produción, e iso foi un salto cualitativo e cuantitativo. Unha empresa local nun pequeno taller que foi capaz de exportar tecnoloxía do Grove, tecnoloxía meca, a todo o mundo e a todo o sector bateiro, e iso cambiou radicalmente o xeito de producir. Por lo tanto, o noso recoñecemento a Jacobo Aguín, e desde logo que esperamos que teña unha pronta recuperación o antes posible. E inxenio, audacia, pero seguramente tamén moita sensibilidade, moita emoción hai que ter para poder compartir, facernos creer nas diferentes representacións, nos diferentes papéis que un actor poda ter para que todos podamos disfrutar, para que todos podamos sentir as emocións dos diferentes personaxes que a diario pode trasladarnos nunha obra de teatro, nunha serie ou nunha película, e que nos faga en ese momento, en ese espacio, tamén trasladarnos e abrirnos ventás á imaginación, e aínda máis sendo coñecedor da maxia que ten a cultura gastronómica, a maxia que ten a cociña, e implicarse nun programa como Masterchef e chegar incluso á final. Para iso hai que ter tamén moito talento e moitas ganas de aprender e de coñecer, e, polo tanto, o noso tamén recoñecemento e o noso agradecemento a Manu Vaqueiro. Falábase aquí que, claro, a cultura gastronómica, cando o ser humano supera a necesidade física de comer e de alimentarse, a cultura gastronómica engloba, máis alá dos platos, do diseño, das técnicas, das habilidades, nos permite compartir a través dun mantel, dunha mesa, e de relacionarnos socialmente. E iso era que nos decía Vítor Otero, que é o xermen de a cofradía do Centolo Larpeiro. Fai 32 anos, 17 compañeiros, 17 amigos ao redor dunha mesa, son capaces de que hoxe, na última fin de semana de novembre, se xunten aquí 600 persoas de España, Portugal e Francia, cofradías gastronómicas para disfrutar do noso produto máis senlleiro como é a centola. De aí tamén merecedores deste reconocemento a Vítor Otero e todos os cofrades da cofradía da Centolo Larpeiro, porque, como el decía mismamente no vídeo, a capacidade e, desde logo, a oportunidade de tecer esas redes sociales, esa comunicación, esa posibilidade de coñecer máis xente, de divulgar a través de algo tan maravilloso como é poder disfrutar e compartir unha centola. Divulgar, comunicar, compartir, dialogar, contarnos a vida, o que pasa, que sucede día a día na vida. E iso é algo que, desde logo, a moitos nos asombra, esa capacidade
de ter un programa diario durante 3 horas e medias contándonos a vida e o que nos pasa a xentes, o que nos pasa na realidade, o que queremos escoitar nos diferentes ámbitos da nosa vida e a partir de aí comunicar, trasladar, relatar e ter esa capacidade de conectar con miles, millóns de persoas diariamente e, ademais, ter esa oportunidade e capacidade tamén de escribir e de publicar libros, que desde logo eu ás veces teño moita envexa de a xente que debe ter días de 48 horas e non de 24. Pero desde logo esa é a capacidade e esa é a exposición clara que Sonsoles Ónega nos traslada día a día coa capacidade do seu programa e esa función e esa labor tan importante e tan admirable como é o periodismo. De tal xeito que en nombre de todos os veciños e veciñas do Grove galardoados, Jacobo Aguín, Manu Vaqueiro, Centolos Lapeiros, Sonsoles Ónega, o noso reconocemento, a nosa homenaxe e o noso agradecemento. E para rematar, queda un día de festa, a edición 61, o ano que ven, o ano 25, onte presentábamos o cartel da próxima edición, tamén con talento galego, con talento do Grove, Carlos Besada, e desde xa, desde o luns, comenzamos a traballar para seguir facéndolle esta homenaxe aos nosos sectores económicos fundamentales, que son as nosas xentes do mar e a noso sector turístico. E isto é un reconocemento para todos eles. Así que nada, moitísimas gracias por asistir a esta gala, sigamos disfrutando da Festa do Marisco e, desde logo, convidalos para vernos o ano que ven. Moitísimas gracias, boa noite. Iba a decir a José, si podes esperar un segundiño porque vou pedir un último favor, si poden subir os galardonados xunto con José e sacamos unha foto de familia todos xuntos. Sonsoles, Manu, Vítor Otero en representación do Centolo Larpeiro e Alberto Aguín en representación de Jacobo. Sacamos unha foto de familia para ter ese bonito recuerdo todos xuntos. Veñen por aí os compañeiros cámaras. E esta gala xa se nos estamos a nadiña, é dicir, xa estamos, en breve xa estamos todos na carpa. Si sacamos a foto aquí arriba con os compañeiros, poñémonos todos aquí e así temos unha foto de familia. Digo que esta noite, ahora nas carpas do Marisco, que sei que estaban abarrotadas, podemos ir todos a disfrutar de boa música, de boa comida, de bo ambiente e da Festa do Marisco, que ao final, o que decía o alcalde, non? É unha cousa que leva máis de 60 anos traendo xente e poñendo o Grove no mapa, como dicía ao principio, non nacional, non internacional, no mapa do planeta. Poñémonos aquí. Fuerte aplauso para todos eles, por favor. Y ahora sí, con esta foto de familia, moitísimas gracias a todos por vir, moitísimas gracias por estar nesta gala das Centolas de Ouro e vémonos o próximo ano.